Tras a gran acollida do ano pasado, a Comisión de Festas de Dorrón organizará a segunda festa gastronómica da Orella. Con vistas a que aumente o número de visitantes, a organización decidiu trasladar a verbena do campo de fútbol ao centro do pobo. A festa terá lugar o domingo 21 a partir das 12. É unha porque é o sitio máis grande, ten máis visibilidade e contamos con que teñamos máis xente que o ano pasado. E, bueno, a festa empezará sobre as 12, a idea é que salgan gaiteiros desde Areas, como para ir reclamando asistencia, subindo hacia arriba, hacia Granxa, hacia a Casa de Cultura, e despois ali xa empezaremos con toda a festa, habrá tapas diversas, habrá tapas de orella, tapas de churrasco, de empanada. Dende a comisión móstranse moi optimistas e esperan dobrar as cifras tanto de visitantes como de venda de tapas de orella. O ano pasado foron 100 e algo tapas de orella. 195. Sí, casi 200. Este ano pretendemos máis. Doblar. Polo menos doblar, xa que a festa vai ser aquí, a ubicación axuda moito porque é máis céntrica, máis visible, todo o mundo que vai a Cesanxenxo coincide un día tamén moi bo, que é un domingo de Semana Santa. O cartel da festa mostra un porco vestido de cociñeiro. O debuxo escolleuse despois dun concurso feito entre os escolares de Dorrón e que gañou Gerai Losada. Pois eu fixen este debuxo porque o ano pasado vin moita xente traballando ali, cociñando e servindo os platos que había que poñer para que a xente comera e, pois, ademais, pois foi instinto que nos mandan facer no colexio. Porque a festa da orella é orella de porco. A festa completarase cas actuacións da Solleira de Dorrón, do Grupo Brétema, do Dúo Nova Era e pecharase cunha queimada.